Buenas tardes. Buenas tardes a todos os que, a todas as que están arriba. Ben, xa falamos na interpelación de que os datos do noso rural e a realidade do Courel non son casualidades, son o froito das políticas desenvolvidas neste país nos últimos decenios. Xa o sistema capitalista por sí tende a concentrar poboación en zonas para dotar de man de obra e consumidores a desertizar outras zonas que sirven para extraer recursos naturais sen importar moito os impactos ambientais que produzan. Isto é agudizado máis no noso país que, aínda que son moi antigo, xoga o rol dunha colonia que sirve para que extraian materias primas baratas para mandar fora, e podemos dar o dato. Se este país non é a colonia, cando analizamos os datos da producción eléctrica, onde temos os montes ocupados por muiños de vento, cando temos os ríos ocupados por embalses, e os habitantes, por exemplo, do Courel, pagan a luz, se a teñen ou cando a teñen, ao mesmo precio que un madrileño que non ten eses impactos na súa terra. Eso é un espolio deste país. A mineiría, cando se insiste na mineiría de material de baixo valor, eso tamén é un espolio deste país. Están roubando os nosos recursos naturais e aquí non queda nada. E a transformación neste país non se produce. Iso agudizado tamén con un goberno que colabora con esa estrategia, que asume a condición de colonizado e, polo tanto, con as políticas que asumen ese rol deste país. E así incídese máis neste círculo pernicioso. E os datos están aí. O Partido Popular non aposta polo equilibrio territorial, non aposta pola sostenibilidade, por moito que o repita, non aposta pola explotación multifuncional do noso medio ambiente, senón que aposta polo abandono do medio rural, polas actividades extractivas sin creación de valor e por un criterio economicista reduccionista a hora de dotar de servicios e infraestructuras estes lugares. Os datos están aí. Orzamentos, dende que chegou o goberno nesta última etapa o Partido Popular, o señor Feijóo, reducción en partidas de conservación da natureza de ata o 90%. Canto hai nos orzamentos da Xunta de Galicia para parques naturais no ano 2015? 24.500 euros. Para o videoclip de Enrique Iglesias, 300.000, non? Creo que marca ben as prioridades deste goberno. Plan director de Rede Natura, en teoría, para proteger os espacios naturais para a conservación da biodiversidade. Non se aumenta esa protección, ao contrario, se desprotexe. Se desprotexe e se lle dá carta de normalidade a ampliación de explotacións mineiras. A prevalencia do plan director de Rede Natura se poderá excepcionar con carácter xeral por razóns imperiosas de interese público de primeira orde. A ampliación de explotacións mineiras a ceo aberto queda supeditada ao plan sectorial de actividades extractivas, plan que non é un documento ambiental, sino un documento redactado pola Cámara Mineira, como dixo hoxe o valedor do povo. Poderánse instalar tamén parques eólicos que veñan empresas italianas e empresas americanas a levarse os beneficios do vento que hai nestes montes, etcétera, etcétera. Lei do solo, desprotexe o rústico. Plan sectorial de actividades extractivas, todo o territorio é susceptible de ter aproveitamentos mineiros. Cálculo economicista sesgado para a implantación de servicios no rural. Pois claro, aquí é onde habería que practicar, se verdadeiramente se quere o equilibrio territorial, o que se chama discriminación positiva. Teñen realmente, aínda que na Constitución, os habitantes e as habitantes do Courel teñen os mismos dereitos que un da Coruña? Teñen realmente os mismos dereitos un habitante do Courel que un da Coruña? Neste país, non. Neste país, non. Sae moi caro facer escolas en zonas como no Courel, evidentemente, claro, sae caro e entón pechamos as escolas porque non hai nenos suficientes e vamos, evidentemente, agravando ese círculo pernicioso. Teñen os mismos dereitos sanitarios os habitantes do Courel que os habitantes da Coruña? Non. Teñen os mismos dereitos para ter un ocio, un lecer
coma un habitante da zona urbana? Non. Teñen a mesma dotación de transportes e de infraestructuras que un habitante das zonas urbanas? Non. Evidentemente, se seguimos con estas políticas, acabaremos os mesmos resultados. E, xa dixemos, é posible outras políticas. Isto non é por gracia divina. Hai outros espacios protegidos no Estado español, podo poñer exemplos en Euskadi, podo poñer exemplos en Cataluña, espacios protegidos que nos últimos 20 anos levan sistemáticamente aumentado a súa poboación. Pero eso sí, neses parques naturais hai compensacións polas limitacións de uso, hai compensacións por non poder explotar os sistemas forestais do mismo xeito que nos outros lugares, hai compensacións para os gandeiros, hai compensacións indirectas para os habitantes destes lugares, hai inversións millonarias nestes lugares, cousa que aquí non se fai. É evidente que hai posibilidades de facer as cousas de outro xeito, pero parece ser que o Partido Popular non opta por eso. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Sánchez.